Ola a todos os membros da comunidade educativa da Escola de Educación Infantil de Vilalba. Como sabedes, de seguido va a recibir un mural e unha pomba que partiron do 30º Encontro Educadores pola Paz que se iniciou no Carballiño. Nos, ao respecto, fixemos un manifesto que queremos lervos. Nosotras e nosoutros, estudantes, profesorado e conxunto de persoas da comunidade educativa do CEIP de Río Torto, preocupados pola persistencia de conflitos no mundo e neste momento por certas movilizacións violentas que está a haber nunha comunidade do noso país para defender a independencia, respetamos as ideas de cada quen, pero sendo defensores de que a violencia non é o mellor camiño para chegar ás metas. Dende a escola, propoñemos que as normas son fundamentais para a convivencia e o respeto entre todos. Partindo desta premisa, o cumprimento de normas débese generalizar a todos os ámbitos da vida. Defendamos, pois, a paz, a convivencia, a fraternidade, os principios que tanto lles inculcamos aos nosos nenos. E poñámonos en práctica, porque os feitos son a forma de concretar o que se di.